O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, valorou de xeito moi positivo o anuncio do Goberno Central de incluir a comarca do Barbanza dentro da declaración de zona afectada gravemente polos incendios, unha circunstancia que permitirá que os veciños que resultaron afectados polo lume poidan acceder ás axudas. Recibimos con gran agrado este Real Decreto que acaba de aprobar onte o Consello de Ministros, unha batería de axudas para as zonas afectadas pola vaga de lumes. O Concello de Boiro está dentro dese Real Decreto porque tuvemos unha zona de afección de máis de 500 hectáreas. Os nosos técnicos de medio ambiente neste momentos están realizando un estudio de campo na zona para ver que zonas están degradadas e que infraestructuras, non só do Concello, sino dos veciños comunidades de montes están afectadas, para facer unha valoración, e unha vez que temos a valoración e ver as zonas afectadas, pois a ver a que tipo de axudas podemos ir, non? Ademais das axudas directas, o decreto do Goberno recolle tamén bonificacións fiscais, como a exención do pago do imposto sobre bens inmobles ou a reducción sobre o de actividades económicas. Tamén as corporacións locais poderán recibir axudas de ata o 50% nos proxectos para reparar infraestructuras ou equipamentos municipais danados polo lume. Non serán as únicas subvencións para os afectados no Barbanza, posto que nunha recente reunión cos alcaldes da mancomunidade, o conselleiro de Medio Rural anunciou a creación dunha liña de axudas. O titular autonómico comprometeuse tamén a crear unha comisión de planificación do territorio con todos os axentes implicados para artellar medidas que eviten ou minimicen a magnitude dos lumes forestais. Hai un compromiso que dende Medio Rural, dende a Consellería, tamén van a sacar unha liña de axudas tamén para minimizar os efectos do incendio e máis para adiante facer un estudio do territorio contando con todos os axentes do territorio involucrados para facer unha nova planificación e zonificación do territorio para evitar, na medida do posible, esta vaga de lumes e en caso de que haga un lume, pois non teña a voracidade que tuvo o que tuvemos estas vindeiras semanas.